O 17 de abril celébrase en Europa o Día Europeo da Información Xuvenil, coa finalidade de concienciar a poboación sobre as necesidades de información dos mozos e mozas como unha ferramenta fundamental na súa emancipación e pleno desenvolvemento. Así mesmo, a celebración desta efeméride pretende visibilizar o labor realizado polos servizos de información para mozos e mozas en toda Europa. Papel crucial na promoción de recursos e servizos que axudan a tomar decisións informadas sobre a súa educación, emprego, saúde e participación na sociedade. Con iso preténdese fomentar o pleno acceso da mocidade a toda a información de maneira obxectiva, veraz, útil e oportuna, que lles permita enfocarse no logro dos seus proxectos de vida, así como procurar a súa participación activa na sociedade. No noso país, a Rede Española de Servizos de Información Xuvenil, RedSIG, formada por máis de 3.000 centros de información xuvenil, dependentes das comunidades autónomas e concellos, súmase a este evento. A nosa Oficina Municipal de Información Xuvenil está integrada na Rede Galega de Centros de Información Xuvenil e conforma unha estrutura informativa de carácter municipal que presta servizos de información directamente aos mozos e mozas do Concello do Porriño e da contorna. Ofrecémoslle á mocidade toda aquela información que poida ser de interese para o seu desenvolvemento persoal, prestando un servizo de atención e asesoramento informativo a través de taboleiros de anuncios e expositores, con documentación actualizada sobre temas variados, e dun servizo de atención individualizada, presencial, telefónica e por correo electrónico. Ademais, programamos, elaboramos, organizamos e xestionamos a realización e difusión dos diferentes programas, servizos, obradoiros e actividades dirixidas ás persoas mozas da nosa localidade, centros educativos e público en xeral. Temos, a disposición da mocidade, información de interese en temas como traballo e formación, recursos para a procura, ofertas, vivenda, axudas, aloxamento para estudantes, voluntariado, participación e cooperación, local, internacional, recursos para asociacións, actividades culturais e deportivas e inscricións en campañas e programas para mozos e mozas, excursións, viaxes, exposicións, campamentos, obradoiros, convocatorias de concursos, información do Carné Internacional de Estudante, Carné Internacional de Profesor ou Profesora, Carné Internacional Mozo ou Moza, Carné de Alberguista, Carné Xove e outros,